son Carmen e levo 16 anos de voluntariado en Sarela. Me enseñaron cantidad de cousas. Teño unha plenitud de axudarte grandísima. E a verdad que sempre me deron unha lección de vida. Son Eugenia, traballadora social de Sarela. Fui responsable de voluntariado dende o inicio do programa no ano 2007 ata o 2013. O programa de voluntariado supuxo para Sarela unha apertura á comunidade e tamén unha maior visibilización das persoas con dano cerebral adquirido. As persoas voluntarias aportaron a Sarela, entre outras moitas cousas, novas ideas, puntos de vista diferentes e, sobre todo, destacar o gran compromiso e a solidaridade destas persoas. Aproveito neste día do voluntariado para agradecervos a todas as persoas voluntarias que nos acompañastedes en Sarela durante todos estes anos e, bueno, esperamos poder tervos pronto con nos en Sarela. Hola, chamo-me Isaías e son voluntario nunha asociación de Alzheimer a través de Sarela. O cal me fai sentir moi ben, moi realizado e moi útil, e animo a que provedes. Pois eu tive o privilexio de ser responsable de voluntariado durante uns anos en Sarela e, polo tanto, será a primeira persoa con que tive un contacto cando chego na asociación. Eres consciente das ganas e da motivación que traen e, despois, de responsabilidade de todos, da xunta directiva, das persoas que traballamos en Sarela, das persoas usuarias, e de que non perdan esas ganas de que se sintan a gusto, ben acollidos e que sepan todo o apoio que significa para nós telos para fazer un mellor traballo, porque significa para nós un aire fresco, boas ideas e ganas, e iso sempre se agradecen todos os días do ano. Hola, mi nombre es Patricia y soy voluntaria en Sarela desde enero de este año. Para mí el voluntariado es una forma de desconectar de mi día a día, de hacer actividades diferentes, de conocer a gente maravillosa y de pasármelo muy bien. Me encanta la idea de ser parte de la familia de Sarela y de poder aportar mi pequeño granito de arena. Hola, o meu nome é Majo e son a responsable de voluntariado de Sarela desde o ano 2017. Destes anos aprendín que o voluntariado non entende de idade, ni de sexo, ni de distancias. Se entende de solidaridade. Moitísimas gracias a todas as persoas voluntarias no seu Día Internacional de Voluntariado.